Boas tardes a todas e a todos. Son Raquel Souto Janeiro, estudante de Linguas Modernas na Facultade de Filoloxía de Santiago de Compostela. Como xa sabedes, hoxe o catedrático de Filoloxía Alemá Víctor Millet falarános sobre Pandemia e literatura, narrar para vivir. Esta disertación forma parte do ciclo de videoconferencias iniciado a principios do mes de abril e promovido polo Campus da Cidadanía da USC. O obxectivo deste proxecto é o de abordar dende diferentes puntos de vista a pandemia provocada pola COVID-19 e expoñer cal é a situación na que nos atopamos actualmente. A conferencia durará ao redor de 30 minutos. A continuación, abrirase unha quenda de preguntas que se fará a través da sección de preguntas e respostas da aplicación, neste caso Microsoft Teams. Para facer as preguntas, rogamos que se agarde ao final da intervención, xa que así evitamos repetir temáticas que serán tratadas ao longo da conferencia. Víctor Millet licenciouse en Filoloxía Alemá e Inglesa na Universidade de Barcelona, no ano 1988. Especializouse en literatura medieval, acadando doutoramento pola Universidade de Tübingen no ano 1991. Despois de 2 anos na Universidade Libre de Berlín, chegou á USC en outubro de 1993 como profesor de Lingua e Literatura Alemá Medieval, esforzándose por despertar no seu alumnado a mesma paixón que sente el pola literatura medieval. Unha ampla e recoñecida experiencia docente de investigación, son numerosas as conferencias e proxectos didácticos nos que participou e que aínda ten en marcha, así como os artigos e libros publicados a seu nome. De feito, é posible atopalo en lugares tan dispares como de titor nunha tese da Universidade de Buenos Aires, como nunha edición digital dun texto medieval para a Universidade de Heidelberg, como nunha conferencia na Universidade Coreana de Hankook. Parece incrible que detrás de todo este traballo se esconda un único Víctor Millet. E agora, despois desta breve introdución, xa sen máis dilación, cedolle a palabra ao noso relator. Hola, bo día, boas tardes. Moitas gracias, Raquel, por esa amable introducción, por esas amables palabras e moitas gracias tamén ás organizadoras Susana e Sara por toda a axuda que nos brindaron para ter esa conferencia. Efectivamente, cando vin que se estaban a organizar este ciclo de conferencias abordando a epidemia do COVID-19 dende todos os ámbitos do saber da ciencia da universidade, naturalmente que empezaron con medicina, con bioloxía, estas cousas, eu pensei que debían de estar presentes no debate tamén nas humanidades, como pouco a pouco tamén van aparecendo. E agradezo a organización que se abrira a incluílas. Obviamente, dende a filoloxía non pretendo ofertar nin estados da cuestión, nin solucións para a crise sanitaria, nin para a recuperación económica do traballo. Pero sí podemos falar dende a filoloxía de como a cultura en xeral e a literatura en particular respondeu ás epidemias ao longo da historia e tamén de como está a facer agora. Vai ser un pequeno lexeiro paseo pola literatura cunha pequena reflexión ou reivindicación final. Cando pensamos en epidemias e confinamentos na literatura, naturalmente que recordamos en primeiro lugar o Decamerón de Boccaccio. Giovanni Boccaccio, o escritor e humanista florentino, amigo de Petrarca, admirador de Dante, escribiu a súa primeira obra extensa en torno a 1350, pouco despois e baixo o impacto da grande epidemia de peste que asolou a Europa en 1348. Esa epidemia non deixa de ter certos parecidos ca actual. Veu do leste, entrou por Italia, polo dominio mercantil que tiñan os venecianos e xenoveses no Mediterráneo, e se expandiu por Europa de xeito inexorable chegando ata Noruega. Os médicos daquela inventaron iso que agora chamamos EPIs, e que daquela era, a máis de roupa protectora, sobre todo unha grande máscara de coiro que cubría toda a cabeza con unas aberturas acristaladas para os ollos e un grande cono diante de boca e nariz polo que se respiraba e que levaba uns filtros de ervas.
Nin que decirten que tales máscaras só aumentaban o terror da poboación. Máscaras que, por certo, como seguramente xa sabedes, adquiriron máis tarde forma de bico. E de aí deron orixe a máscara veneciana. Pero polo demais, pouco poido facer a medicina fronte a unha enfermidade que descoñecía por completo. Os cidadáns descubriron o contaxio por proximidade. O contaxio mesmo por tocar a roupa dos enfermos. E a morte entrou nas cidades e nas aldeas e arrasou. Os cálculos máis conservadores falan da perda dun 10% da poboación de Europa, pero os historiadores xeralmente parten de que a mortalidade foi dun 33%. O efecto que tivo a pandemia sobre a economía productiva e o comercio e a agricultura foi devastador. A forte perda de población obrigou a reorganizar todos os sectores productivos, modificar as regras de permeabilidade social, etc. No inicio do Decamerón, aquí enseño para encher un pouco, porque a próxima imaxe non me ven hasta máis tarde, o triunfo da morte de Peter Bruegel, ca morte arrasando. No inicio do Decamerón, digo, Boccaccio describe no seu característico estilo lixeiro e libre de todo patetismo esteas bastante duras e descarnadas da cidade de Florencia acosada pola peste. Fala da mortandade causada pola epidemia, dos síntomas que se producían, como ao terceiro día os afectados morían sen que ninguén puidera facer nada, como a xente deixou de visitar os enfermos ou sequera entrar nas súas casas, o veciño xa non coidaba do veciño, os familiares e amigos despreocupáronse dos seus e os desamparaban deixándolos morrer sós. E os mortos non eran velados nin conducidos á igrexa, senón que pola noite os deixaban na porta da casa e pasaban cuadrillas de sepultureiros con camillas para levalos. E cando non había camillas, levábanos en tablas de madeira. E a miúdo recollían máis dun morto na mesma porta, o pai, nai e fillos. E diante ia un cura cunha cruz, pero polo camiño se lle engadían máis camillas. E cando chegaba ao cemiterio máis próximo, en lugar dun morto, enterraban a 7 e 8. E facíano en grandes fosas comuns escavadas a tal efecto, onde os mortos se apilaban ordenadamente. Boccaccio dá a cifra de 100.000 mortos só en Florencia en 13 meses. Naturalmente que o número non é fiable e probablemente exagerado, pero dá unha dimensión aproximada do escenario dantesco. A peste, ademais, fíxose endémica. Europa, que estivo basicamente libre de epidemias dende o século VIII, dende o 1348 ata principios do século XX, conviviu con esas epidemias, non sempre de peste, pero con epidemias. De modo que a peste voltou nos anos e décadas seguintes, en oleadas epidémicas máis ou menos importantes, segundo a rexión e o ano. Entón, introduciuse a cuarentena e mesmo o pasaporte de peste, que ven sendo a equivalencia á actual proposta de certificado de inmunidade que fixeron algúns en estas semanas pasadas. O impacto, polo tanto, non foi só dunha extrema brutalidade no primeiro momento, senón que se extendeu no tempo. A peste marcou, sobre todo, polo terror que o tsunami de morte xerou na poboación e pola sensación de absoluta indefensión ante unha enfermidade da que non se sabía de onde viña, como se transmitía e, sobre todo, como se podía curar. Naturalmente, os agoreros, iluminados, manipuladores e defensores de intereses espurios encargáronse moi pronto de fomentar ese horror e aproveitarse del descaradamente, ¿no? De aí xurdiron os primeiros pogroms ou linxamentos tolerados polas autoridades contra os xudeus, aos que certos bulos atribuían a orixe da enfermidade. E se xa en xeral sempre a xustificación da fe e dunha vida acorde á moral no cristianismo preluterano foi o memento mori, é dicir, a presenza no fin da vida dun xuizo inevitable que decidirá sobre a túa salvación ou condena eternas, que a chegada da peste a morte convertiuse nun elemento, nunha preocupación, nun tema
recurrente e omnipresente na cultura occidental. Non se pode esquecer que iso foi un dos motivos do forte aumento das indulxencias pagadas ao longo do século XV que terminaron por producir a reacción de Lutero a principios do XVI e con ela a reforma protestante. Un dos produtos culturais máis salientables desa omnipresenza da morte foron as chamadas danzas da morte, que se extenderon sobre todo por Francia, onde eran coñecidas como danse macabre, e por Alemanha, onde eran nomeadas Totentanz ou danza de mortos. As danzas da morte non foron un xénero estrictamente literario, aínda que a meirande parte vai acompañada de texto. Nin siquiera se lles pode considerar un xénero narrativo, porque o seu relato é únicamente todos morren. As danzas da morte son, como vedes aquí, series de imaxe que a partir de primeiros do século XV empezan a aparecer en paredes de cemiterio, en claustros de igrexas ou exteriores de conventos. É unha especie de graffiti, ¿no? De paredes de edificios oficiais. Algunas con longitudes considerables de 40, 50 e ata 60 metros. Ao finais do século XV empezan a aparecer danzas de morte tamén en impresos, aínda que en xeral eran copias das pintadas nas paredes, igual que as copias que conservamos actualmente, como que, digamos, o material histórico se perdeu, normalmente son reproduccións de séculos anteriores de cando as pinturas aínda estaban conservadas. Cada imaxe, e preséntovos aquí unha serie de 8 imaxes, en moitas danzas de morte estas imaxes van divididas por algún elemento estructural, floral ou arquitectónico, é dicir, cada morte con cada figura é unha imaxe. Cada imaxe, digo, ten a mesma composición. En cada unha, a morte baila cunha figura que representa unha parte da sociedade, un estamento ou un grupo social. A morte está representada por un esqueleto ou por un corpo a medio de descomposición, mellor, sen outro atributo, é dicir, non leva nin gadaña nin reloxo de area. Ás veces leva o tributo da figura que a acompaña, ¿no? É dicir, aquí arriba á dereita vedes o abade e a morte leva un birrete de obispo. É dicir, hai un espello aquí de atributos. Que a morte baila, vémolo polo seu xesto, porque en cada imaxe adopta unha postura distinta, ás veces collendo ou levando a man da figura a figura acompañante, ás veces saltando no seu entorno ou ben, como aquí se ve tamén, co laúd facendo música. A morte, por tanto, dirixe as figuras neste baile e, obviamente, as leva cara á morte, sempre de dereita á esquerda. E cada imaxe presenta, polo tanto, a unha figura que se enfronta ao trance da morte. É por iso que as figuras non bailan, están hieráticas, ou como moito fan xestos de asombro, de resistencia, de pena, ou miran cara atrás ao mundo que abandona. O número de figuras varía segundo cada danza, segundo o espazo ou os recursos que se lles quixera adicar, pero sempre están ordeadas xerárquicamente, de xeito que o primeiro no baile sempre é o papa, seguido do emperador, o rei, a raíña, o cardenal, o bispo, duque, duquesa, conde, abade, e así ata o necio, pobre, cego, vendedor ambulante, campesiño, infiel, etc. A morte os iguala a todos. A morte amosa a súa omnipresencia e o público destas danzas se ve forzado a recordar que no momento menos pensado tamén lle vai tocar a hora. De aquí xurdirá, destas danzas de morte, naturalmente que diante do trasfondo do petrarquismo lírico e a súa exhortación á amada, a coller o fruto do amor mentre sexa nova, de aquí xurdirá o motivo da esta outra danza da morte, o motivo da morte e a doncela, ¿no? A doncela como representación máxima da vida, do prazer, da inocencia, da fertilidade, do amor,
fronte á xélida morte que todo o corrompe. O motivo está documentado por primeira vez fora dunha danza da morte no óleo de Hans Baldung Green de 1517, conservado en Basilea. O motivo conta con diversas e variadas recreacións na pintura e na literatura dos séculos seguintes, ata que o poeta alemán Matthias Claudius o recolleu nun breve poema de 1775 que pouco tempo despois, en 1817, Franz Schubert convertiu nun Lied. En Claudius e Schubert, a morte non aparece como a loca e fría arrebatadora da vida, senón que se presenta a doncela como unha amiga liberadora. E dende aí, ese motivo, que sobre todo a través de Schubert se popularizou moito, chegou á arte e á cultura contemporáneas, dende Edvard Munch, neste dibuixo que temos aquí diante, pasando por Egon Schiele, e ata un dibuixante actual irlandés chamado Patrick David Lynch, ¿no? Death and the Maiden. E tamén, claro, está la famosa película homónima de Roman Polanski, Death and the Maiden, con Sigourney Weaver y Ben Kingsley. Pero voltemos ao principio, ao Decamerón de Boccaccio. Dicíamos ao inicio que Boccaccio describe na primeira escena do seu Decamerón o horror da peste en Florencia, pero son unhas poucas páxinas. A continuación, en medio dese caos e do terror, o autor presenta a 10 personaxes, 7 mulleres e 3 homes, todos eles novos, de boa educación, estatus, que deciden escapar da cidade, fuxir a unha residencia que unha delas ten en Fiesole, as aforas da cidade. Acuden alá para confinarse e para non ser víctimas dunha morte segura. O confinamento, polo tanto, significa a salvación, a única opción de sobrevivir. Nesa situación, os confinados deciden instaurar unha práctica que lles sirva de pasatempo e lles axude a estruturar o día. Cada día, cada un deles vai narrar unha historia, un relato, un conto. O confinamento, que tempos aqueles, non? Só dura 10 días. De aí o título da obra, do grego decahemera, 10 días, Decamerone. 10 días e 10 relatos por día. A obra suma, polo tanto, 100 relatos. Ningún deles fala da peste nin do confinamento. Non se fala dos horrores da epidemia, nin da xestión que dela fan as autoridades. Na temática é completamente aberta e os relatos contan un sinfín de situacións humanas da vida normal. Falan de amor loco, de amor puro, de fidelidade incondicional, de enganos viles, de encontros eróticos e infidelidades, de astutos enganos aos maridos celosos e de inseñosas venganzas dos cornudos, de aventuras graciosas e gamberradas divertidas que aconteceron en cortes europeas e estranxeiras ou en vilas e aldeas rurais de calquera parte. O espectro de espazos é tan amplo como o mundo que se abarcaba dende a Italia do século XIV, e o de personaxes é tan variado como a sociedade do momento. Predominan, como é lóxico en relatos narrados por xente profana para xente profana, o humor, a ironía, a alegría da vida, a afirmación do amor, a afirmación do erotismo, a astucia, aínda que a veces sexa a costa do dor, a costa do engano e a costa mesmo da vida. Como é natural tamén na literatura medieval, os relatos son inventados no sentido etimolóxico do termo, é dicir, que son atopados do latín invenire ou recollidos das fontes máis variadas, orais e escritas, orientais, latinas, francesas ou italianas, antigas e contemporáneas. A resposta literaria de Boccaccio á epidemia non é tan, polo tanto, describila, nin decir isto pasará ou xuntos saldremos dista, senón enfrontala cunha grandiosa colección de relatos que afirman a vida.
Una vida alegre, triste, placentera e dolorosa, pero vida, ao fin, digna de ser vivida. Son relatos contados para non morrer. Son literatura para vivir, literatura para sobrevivir, literatura para que a vida mereza ser vivida. Porque sen relatos, sen narración, como con outras cousas, a vida non é vida. O Decamerón foi un modelo para innumerables coleccións de relatos que comenzaron a escribirse en Europa a partir da segunda mitade do século XIV, en case que todas as linguas literarias da época. Ninguna delas repite a situación do confinamento ante o horror da pandemia, como fai Boccaccio, e, polo tanto, ninguna presenta dun xeito tan claro e decidido a literatura como modo de facer fronte á morte. De feito, poucas desas coleccións teñen un relato marco consistente, algunhas teñen un pouco, pero consistente é máis raro, dentro de cal se conten os relatos, non? Pero todas elas, e o din nas introduccións, están pensadas para momentos de tedio, de ocio obrigado longo, de longas noites de inverno, de largas viaxes, o que inclúe tamén os confinamentos esporádicos que aquí alá houbo nos múltiples rebrotes da peste. O parecido máis notorio con Boccaccio dase no caso de Geoffrey Chaucer, pouco posterior a Boccaccio, do que non tenemos claro se coñecía a obra do italiano ou non. Chaucer sitúa a súa inacabada colección de relatos, os Canterbury Tales, nunha peregrinaxe colectiva na que cada membro do grupo ten ocasión, durante o camiño ou no albergue, de presentar a súa historia. Non é, sen dúbida, unha situación de confinamento, pero sí unha situación moi metafórica, porque a peregrinaxe é a metáfora cristiá por excelencia da vida. Somos peregrinos, o que originalmente significaba estranxeiros, neste mundo, e un día voltaremos ao noso verdadeiro mundo. Esa metáfora, non? A peregrinaxe como metáfora da vida, polo tanto, coloca a colección de Chaucer tamén entre as coleccións nas que o feito de narrar é unha afirmación da vida. E o mesmo fai, por certo, tamén Goethe na súa colección de relatos conversacións de exiliados alemáns de 1795 que sitúa os relatos no marco dun grupo de refuxiados durante unha invasión francesa. E eses refuxiados viven nunha casa rural e ao lonxe aínda ven e escoitan os destellos e o ruído das batallas e da morte, pero cada noite narran historias para manterse vivos e unidos. Pero claro está, a colección que máis intensamente une o relato ca vida ou ca postergación da morte é a das 1001 noites. Aínda que é unha colección que chegou ao Occidente a principios do século XVIII e non se divulgou ben hasta principios do XIX. Nesta colección, como sabedes, o relato marco é o do emir que por unha mala experiencia que a súa esposa decide castigar ao xénero femenino en xeral e pasar cada noite con unha muller distinta e despois facela executar. E isto levase a cabo ata que chega Scheherazade, quen para salvar a vida comeza a contarle historias ao emir, relatos que nunca rematan ao final da noite, e por iso o emir decide deixala vivir ata a noite seguinte, e ela conta relatos e máis relatos que se insertan nuns noutros e que se entrelazan e deste xeito se extenden ata 1001 noites, case que 3 anos, nos que Scheherazade tivo, ademais, máis dun fillo co emir, que no final se decata do seu erro, levanta a ameaza de morte e vive con ela ata fin dos seus días, non? A ameaza de morte non ven aquí dunha pandemia tampouco, senón dun gobernante déspota. Pero a narración como forma de supervivencia, a literatura como salvación de vida, está moi claramente anclada na estructura dese relato. Esa idea de relato como vida ou como alimento para a vida non é unha idea nova, claro, xa ven da antiguidade. En torno ao ano 1200 a expuxo de xeito programático e con enorme artificio e decisión o autor da versión máis extensa e mellor conservada da historia de Tristán e Iseo.
Aquí me salté unha diapositiva das Mil e Una Noites. O autor de Tristán e Iseo, Gottfried von Strassburg, no seu prólogo explica que o relato tráxico dos amores adúlteros entre Tristán e Iseo, aínda sendo triste ese relato, dignifica e dá significado á vida humana. E por iso defende o relato sobre a morte dos protagonistas se convirte en pan para os vivos, que somos nós, o seu público. A metáfora é claramente eucarística. Igual que o sacrificio de Cristo na cruz se converte na Eucaristía en pan, en alimento material e espiritual para os creíntes, así o lector do relato recibe o seu contido como alimento espiritual para mellorar a súa vida. Xa máis adiante, a partires dun tempo no que as epidemias de peste deixan de ser unha realidade frecuente, unha ameaza verdadeira, amplia, que trastoca as nosas vidas e pasan a ser máis ben cousas que pasan aquí e alá ou un recordo de outras xeracións, é dicir, a partir de primeiros do século XVIII. O tratamento da pandemia na literatura e mesmo posteriormente no cine vai ser un pouco distinto. O modelo márcano, por un lado, o inglés Daniel Defoe, co seu Journal of the Plague Year, de 1722, e polo outro, Alessandro Manzoni en I Promessi Sposi, de 1820 poucos. Con sendas descripcións das epidemias de peste de Londres 1665 e de Milán en 1630. Defoe fai realmente un xornal periodístico con detalle de plans de continxencia, accións de salvamento, numeracións de enfermos, mortes, etc. Manzoni, en cambio, é máis literario e inserta o episodio dentro dunha grande historia de amor. Pero o que destacan ambos relatos é o detalle e realismo das descripcións das cidades, dos seus espazos, das súas rúas, das súas xentes durante a epidemia. O relato da dor, do sufrimento, da morte. O relato xa non sirve para sobrevivir á epidemia, porque este é un acontecimento mero xa do pasado o máis de lonxe, senón que describe a epidemia, recorda o horror da epidemia. Un pouco distinto, pero semellante, é o caso tamén de Thomas Mann, quen, por exemplo, utiliza unha epidemia de cólera na morte en Venecia como trasfondo simbólico que acompaña a descomposición física e moral do protagonista ao longo do relato, no? E tamén na Montaña Máxica, Thomas Mann utiliza unha epidemia de tuberculose como trasfondo diante do cal se desenvolve a acción. O único caso moderno que coñezo das últimas décadas no que narrar se presente como forma de supervivencia é o da novela El hablador, de Mario Vargas Llosa, de 1987, para min a mellor del, que conta como un antropólogo, para salvar un pobo indíxena amazónico intacto da súa desintegración pola vida moderna, pola civilización moderna, se integra nese pobo aboríxena e se converte no seu narrador, o seu contador de mitos e de relato, permitindo, por tanto, que o pobo ese sobreviva, ¿no? Teña unidade, teña conciencia de sí mismo e sobreviva. Eso é vivir para narrar, e narrar para vivir. Esa foi, por certo, tamén a máxima de Gabriel García Márquez, que titulou o primeiro volume das súas memorias Vivir para contarla. Quero aquí para rematar, facer unha lectura neste sentido, no sentido do narrar como modelo de supervivencia, o que estou a ver en todos os ámbitos culturais creativos, nas redes sociais, nestas case 8 semanas que levamos de confinamento. Quen non viu o vídeo dos bailaríns do Ballet Nacional de París bailando en solitario nas cociñas ou nos balcóns das súas casas durante o confinamento? Bailando ao son dunha mesma música e filmándose para levar esa expresión cultural nun vídeo composto e coral como se fora unha representación no escenario.
E desos temos visto moitos. Temos visto músicos tocando nos balcóns, nos salóns e mesmo cantando desde os baños. Cantantes individuais gravándose en voces distintas que logo xuntan cunha sinxela app no iPad. Conxuntos e mesmo coros enteiros cantando ou tocando todos dende as súas casas, xuntando e logo difundindo por Instagram, Facebook, Twitter e demais canles. Autores e editoriais intensificando a lectura en voz alta, amigos lendo poemas e mesmo frikis medievalistas contando relatos medievais. Por non falar xa de series máis profesionais como Diarios de la Cuarentena de Televisión Española. E todo isto, a menos esta é a miña impresión, se está a ver e escoitar e compartir e reenviar con certa intensidade. E todos estes vídeos teñen en común, penso, que non falan da epidemia, da enfermidade, do caos hospitalario, non falan da dor, da tristeza ou do horror da pandemia, sino que intentan transformar todas as emocións destas longas semanas en creatividade xenérica, en expresión cultural sobre os temas habituais da nosa sociedade. O amor, a amizade, a convivencia, a separación, a idade, etc. E non esquezamos tampouco a importancia que tivo para todos nós escoitar esas músicas e eses relatos e ver eses vídeos dende a casa para facer máis levadeiro o noso confinamento, o distanciamento social e sobre todo, esa sensación de insignificancia que nos produce o virus. ¿No? A importancia, por tanto, que teñen todos estes artistas tan esquecidos no discurso político e económico para facer as nosas vidas máis dignas de seren vividas. Recordemos que histórica e antropolóxicamente falamos de culturas no momento en que estas teñen capacidade de narrar, de ter comunicación simbólica. Por iso, a comunicación simbólica, que é a expresión de pensamentos e sentimentos a través de todo tipo de artes, é tan importante en momentos como actuais, porque no fondo recórdanos que somos humanos. Nada máis, moitas gracias. Ben, moitas gracias, Víctor, por esta instructiva e emotiva reflexión que, sen dúbida, non deixou a ninguén indiferente. Pasamos agora á quenda de preguntas, e como é habitual nestas charlas, teño o honor de poder facer a primeira. De acordo co que explicaches, Decamerón de Boccaccio marcou un antes e un despois dentro do marco cultural europeo, ao reforzar esa idea da literatura como afirmación da vida e como forma de supervivencia. Crees que este fenómeno se está a repetir na actualidade ou crees que se está a abordar dun xeito un pouco diferente debido á influencia que hoxe teñen as redes sociais? A ver, primeiro eu diría, bueno, vou ao meu terreno, falar da literatura e da cultura contemporánea como medievalista sempre é un pouco máis peligroso. Por lo tanto, vou primeiro ao meu terreno e logo volveré para atrás. Non sei se o Decamerón marca un antes ou un despois. Eu, sinceramente, collín un fío que tira, ¿no? Que esa temática do narrar para non morrer, da literatura como vida. Non é tampouco un tema predominante na literatura, non en toda a literatura, pero tamén un tema que efectivamente está aí, ¿no? Na reflexión da literatura sobre a propia literatura, eso ten unha certa importancia. O tratamento nas redes na actualidade, coido que se está a narrar moitísimo, é dicir, o mundo contemporáneo ten moitísimo relato, é dicir, ten Netflix e HBO e Amazon Prime, Amazon Video e todo, é dicir, concertos, músicas, e teatro, a oferta e o consumo e a demanda é enorme, e iso significa que efectivamente a xente vive diso, é dicir, quere iso, necesita diso tamén para consume iso porque lle gusta, porque lle dá unha sensación
que non vou tentar de especificar máis, non? Pero ese tema está aí. Se as redes influencian iso, hombre, por un lado as redes son unha canle de difusión, sobre todo de formatos menos profesionais, enorme, non? As redes logo teñen outro perigo, non? As canles profesionais acostuman a ter as súas canles, non? Constitúense en canles profesionais que tes que enchufar, conectar ou mesmo pagar, non? Ou entradas que tes que comprar, circuitos nos que tes que integrar. Porque efectivamente logo tamén está a cuestión económica, non? Entón, si máis ou menos está respondido, Raquel, paso agora a alguna outra pregunta. Hai tamén un discurso social, di unha pregunta extendido sobre a ultraproducción no confinamento, cando a realidade é que esta situación pode resultar o contrario, pouco inspiradora para as e os creadores. Que opinas diso? Pensas que a raíz desta experiencia se revalorizará a cultura como elemento sustancial na nosa supervivencia como individuos e sociedade? Non son moi optimista do xénero humano como tal, sobre todo do xénero político, se a iso se refere á revalorización. Eu coido que a cultura está moi valorizada entre a poboación, non? É dicir, o que decía antes, é dicir, o público, quen non ten Netflix hoxe en día na súa casa? Bueno, sí, moita xente que van máis xusta, pero todo o que pode busca o acceso a contidos, a concertos, a relatos, a bailes, a contidos culturais. Entón, dende o punto de vista do consumo, eu coido que sí hai consciencia e hai valorización da cultura. Outra cosa é que, tanto polo lado das subvencións públicas como polo lado dos circuitos particulares ou profesionais que teñen que ter tamén unha rentabilidade, iso se poda articular mellor ou peor, que eu penso que hai moitas cousas a mellorar, sen dúbida, non? Sobre todo o que compre mellorar son malos templos para eso, os precios que estamos dispostos a pagar por eso que tanto nos gusta, ¿no? Gustanos pagar 10 euros para un concerto. En outros países de Europa estánse pagando mínimo 25, ¿no? Pero eso tamén ten que ver con outros factores. Por que, outra pregunta, por que se dá pouco lugar ao tratamento da morte neste momento? Home, non sei se se refire na literatura. Na literatura é algo máis frecuente. Na sociedade, digamos, no debate público, non sei, a morte esquecémola completamente, témola completamente escondida, sabemos que estamos nunha sociedade hipersexualizada e infraconcienciada da morte. Eso debe ter que ver, pois, por un lado, seguramente co factor de desaparición de instancias como era a Igrexa, que che estaban recordando constantemente a morte, a importancia que eso podía ter para a vida, ¿no? Digo que non, a Igrexa non desapareceu, pero sí que perdeu moitísima relevancia no discurso público. Outra pregunta. Así mesmo hai lecturas que afirman que, como aconteceu coas danzas macabras, é posible que xurdan novos xéneros artísticos desta situación de pandemia. Como observas esta realidade? Pensas que poden estar a xurdir novos xéneros ou simplemente están a redefinirse os xa existentes? Non sei, hai tanto xénero xa pensado que se fai difícil meterse nas cabezas dos creadores, que eu admiro moito, pero que evidentemente eu son un profesional de analizar logo os seus produtos, e mesmo os de hai moito tempo, que non tanto os actuais, non? Por iso faiseme un pouco difícil ver por onde poderán salir. Eu penso que a situación
confinamento está dando. Eu teño vistos ya historias moi bonitas, historias de amor, historias de idade e morte en pequenos vídeos, pero claro, é unha situación como as situacións de habitación, ¿no? Enseguida volvense repetitivas. É dicir, tes un personaxe nun espazo moi pequeno, é un reto, ¿no? Para a lírica, por exemplo, é un reto. Ter un poema, un soneto de 14 versos e non poderte pasar de 14 versos é un reto. Por tanto, para moitos artistas pode ser unha desto. Pero non te permite a acción, por exemplo, que na narrativa fílmica é bastante importante, ¿no? Exixe a presenza en espazos pequenos ou a comunicación sempre pola mesma canle, ¿no? Por iso, non sei, non son capaz de valorarlo, pero é posible que sí, por qué no? Siguiente pregunta. Dentro de la historiografía medieval se dio un debate sobre cuál sería el impacto real que podría haber tenido la peste sobre la producción cultural. En el caso de la cultura visual, diversos autores han considerado que aunque existiese un impacto innegable de esa realidad, muchos de los cambios que en un primer momento se asociaron a esa gran mortandad habrían empezado a darse con anterioridad a su llegada y se entendieron desde otras perspectivas: redistribución de la riqueza, nuevos comitentes, desarrollo de individualismo, etc. Se da esta situación en los estudios literarios. ¿Cuál es su punto de vista sobre esta cuestión? Sen dúbida, moitas cousas, decir, a pandemia do 1348 non fai que todo sexa novo. O que sí acelera como actual, acelera moitos cambios, acelera moitas cousas que ao mellor xa se estaban a producir. Acelera, por exemplo, o debilitamento das cortes nobiliarias como principais mecenas e, por tanto, motores culturales. Que é un decrecemento, un decaemento que xa se producira mesmo un século antes, no século anterior, pero que se reforza. De pronto, isto se reforza moitísimo. A partir de aquí, a partir da segunda mitad do 14, a cultura urbana ten moita máis presenza, desarrolla outros canles. Por exemplo, ás veces as cousas van por canles un pouco distintas. O problema da agricultura na peste de 1348 produjo unha baixada fundamental da gandería. A baixada da gandería produjo un encarecimento brutal do pergamiño, que xa era caro. Atopouse nesas décadas un sistema novo para producir papel. O papel xa se coñecía, pero era máis ou menos igual de caro que o pergamiño, é menos bo. Atopouse un sistema novo de facelo moito máis económico. A partir de aquí xurde o papel e como que é moitísimo máis económico, outros públicos que ata agora non tiñan acceso á escritura, agora teñen acceso á escritura. Empeza a escribirse para vender logo, non escribirse por encargo, ¿no? Entón, todas estas son cousas que efectivamente van modulando ou van acelerando certos cambios que xa se producían antes. Nunca pretendín que a peste de mineros de 14 marcara un antes e un despois, ¿no? Siguiente pregunta. Obrigado pola súa comunicación. En relación á cuestión da creatividade en tempos de confinamento, cal cree que é o papel das artes e humanidades nunha situación como esta e como é que se poden pôr en valor? Consumíndoas, indo aos cines e aos teatros cando reabran, pedindo que haya música, concertos, ballet, eu que sei, exposicións, e ir a velas. É como se valoran, consumindo e permitindo que os artistas podan vivir e podan seguir creando e teñan esa motivación. Non vexo outra. Seguinte pregunta. Vexo nas redes moito artigo sobre a perda de interese nos contidos culturais realizados da pandemia.
a partir da primeira semana amparados en datos de Google Trends. Eu, pola contra, vexo que é unha das cousas que nos axuda a manternos conectados e sans mentalmente. O mellor, o que existiu foi unha segmentación propia de calquer outro momento. Non estou tan metido en temas de datos, en temas de tendencias, non teño isto analizado, pero eu concordo en que eso foi unha forma de manterse unidos, é dicir, eu coñezo xente que dende a confinamento se manda un poema ou un conto todos os días uns a outros, e iso fai que estean moito máis unidos que o que estaban antes, non? Coñezo mesmo no meu propio entorno. Entón, efectivamente, nunca tanto vídeo, foto e cousa mandei como nestas últimas semanas. Mandei e mandamos todos como nestas últimas semanas. Outra pregunta. Vimos como Defoe e Manzoni comenzan a describir a pandemia e a dor. Cred que tamén está sucedendo o mesmo agora na música, relatos, publicidades que se está creando? Había unha búsqueda extrema de despertar o sentimentalismo no receptor, como parece que está sucedendo agora. Non, eu coido que efectivamente o discurso está sendo demasiado por isto pasará, imos estar unidos, todo. Non reclamo que se dibuxe o horror por parte da literatura. Non sei se pode ser interesante. Seguro que aparecerá algunha película, porque tamén hai un xénero fílmico para eso que narrará o horror, ¿no? Pero para narrar o horror neste caso, neste tipo de películas, porque non sería a primeira película sobre unha pandemia que fai Hollywood, por exemplo, pero normalmente nestes casos o que necesitan é un heroe. Ese heroe atopa unha solución, non? Dende casos paródicos como Mars Attacks ata casos máis ou menos científico de ciencia ficción. ¿No? É dicir, buscar atopar o remedio, pero un heroe. Narrativamente é o que che demanda a historia. Eu non creo que a literatura necesite narrar o horror. O que creo que a literatura o que ten que facer, e as artes en xeral, é crear, é historiar, é falar de nós, é seguir facendo o que facía, o que sabe facer, non? Digo niso, e o mellor un día alguén atopará unha forma de falar como a importancia que tivo para nós precisamente eses relatos no confinamento para, sobre todo nas peores semanas que foron as de marzo e principios de abril, para manternos con aire, ¿no? Para manternos con tal. O mellor ese sí, aí sí que habería unha posibilidade, ¿no? A unha pregunta un pouco... Que obra aproveitaches para reler nesta época? Non aproveitei para reler ninguna, sinto moito. Sí, aproveitei para reler moitos contos medievais, pero iso é por outro tema que está ao marxe disto. Moitos contos medievais, ese sí. Entre eles tamén do Decamerón de Boccaccio, pero ninguna novela en xeral. Non tiven ese atractivo. Supoño que porque unha vez tiven que pasar unas semanas en cama, empecé por facer precisamente eso. Vou a releer Shakespeare. Empecé con unha traxedia, creo que fixen unha e media, logo paseime as comedias, e así fun baixando de categoría hasta chegar a unha cosa moi frívola, ¿no? En esos momentos de confinamento, moitas veces non te apetece tampouco meterte en lecturas tan sesudas. E sobre todo os que traballamos con lecturas sesudas, o mellor moitas veces o que nos interesa é lectura un pouco máis lixeira. Outra pregunta. Grazas aos organizadores por tener en conta algo de humanidade no aburrido contexto actual con tanto dato. A pregunta é, podería haber unha relación entre a Santa Compaña, ese paseo nocturno das ánimas en pena ou outras historias da tradición oral galega que teñen sempre a morte como protagonista, cos enterramentos antigos na época de peste?
Buf, non sei. Sí e non. Probablemente todas esas tradicións, bueno, esas tradicións orais poden ser máis antigas, pero non sei de onde veña o nome. Venen de todo ese contexto da morte, da Igrexa cristiá e a morte. O mellor Galicia é un país que tivo especial relación con a morte, seguro, sen dúbida. De onde ven? Non sei. Non xo podría explicar, quer decir, probablemente veña de moitos substratos o mes que se foron misturando dende época celta, romana, sueva, etc. ¿no? Probablemente se conxuguen moitas cousas aí, sinto moito. Respecto ás danzas da morte, di Juan Carlos, cando levaban algún obxecto referíaste a eles como un reflexo da persoa que se leva unha especie de espello, pero na imaxe do párroco a morte levaba unha mitra do bispo. Neste aspecto non se podría considerar que máis ben un igual a morte é un superior. Bueno, neste caso sí, efectivamente un superior, efectivamente, pero noutros casos, pois, o que sei, cando leva o cabaleiro, non era nesta imaxe, pero cando leva o cabaleiro, leva un casco de cabaleiro. Cando leva un obispo, pois leva efectivamente un reto obispo. Cando un rei leva a corona na má. Non é tanto un superior. É que a morte non ten atributo. Entón, os atributos levanos as figuras que representan unha cousa. E a morte o que pode facer é xogar con eses atributos, non? O poñelos aí onde non deben ir. Outra pregunta. Víctor, ti crees que tardará moito en aparecer gran novela sobre a época do coronavirus? Non. A novela, non. A gran novela, sí. A gran novela non é tan fácil de facer. Pero a novela seguro que aparece. Seguro que xa se están escribindo algunhas e contratando. Pero outra cosa é que sexa boa. Como considera que esta situación vai afectar a investigación en humanidades? Considera que aínda que se tome conciencia sobre a importancia de I+D poda existir un impacto negativo nestas áreas de coñecemento? máis negativo aínda xa non pode ser. Quer decir, nós o que precisamos é que a investigación vaya para arriba, se conseguíramos que o presuposto para a investigación, para proxectos de investigación se multiplicara por 10, seguro que o noso que é ridículo pasara de ridículo a exiguo, non? Pero sería un aumento impresionante para nós, e seguramente poderíamos facer algunas cousas máis. O umbral sería na investigación sobre humanidades, o umbral sería poder traballar como fan nas ciencias con contratos. É dicir, no momento que nos podamos contratar e alimentar a cadea do reemplazo xeneracional, ese sería un umbral desexable, ¿no? Pero para eso teríamos que multiplicar por 10 o presuposto que temos. Última pregunta, crees que los nuevos discursos literarios o culturales xa veñen máis. Os nuevos discursos literarios o culturales que surjan en esta situación pueden reflejar de forma directa la realidad de la pandemia y propiciar con esto un cambio social? É posible, aínda que eu coido que iso vai ser máis, no momento vai ser máis traballo da reportaxe, no? Do xénero de reportaxe, do xénero de análise, non tanto da novela, é dicir, cuida o mellor do cine tamén, no? Pero un cine máis xornalístico, do xénero máis realista, non tan artístico, poético, figurativo, estético. Analizar a importancia da investigación, a importancia do equipamento sanitario, da saúde, do establecimiento da saúde pública sólida no país, con todo tipo de expertos, analizar. Coido que non é tan novelable, ¿no? Pero non excluo que se poda facer, non?
E outra pregunta, sempre hai epidemias que marcan xeracións. Philip Roth habla de la polio en Némesis en USA a mediados do siglo XX, John Irving da SIDA nos anos 80. Claramente esa pandemia marcará a nuestros estudiantes. ¿Será productiva para la literatura? Bueno, visto así, efectivamente, es decir, hay una xeración, hay sectores profesionais moito máis marcados por isto, producirán alguna novela saldrá, sen dúbida. Temos, ademais, aínda uns meses por diante, ou mesmo un ano por diante, que vai ser raro, o ano e pico, non sei, que vai ser raro, vai ser distinto, e ao mellor dos tempos máis adiante, é dicir, de outubro, como nos imaginamos as relacións sociais en outubro deste ano, con medo a un recrecemento da pandemia, con aulas medio cheas, medio baleiras, coa gastronomía que non sabemos como vai a estar, co turismo que non sabemos como vai a estar, como vai ser, como van ser as nosas relacións? Imos ter casi, ás veces eu teño como unha especie de vexo un abismo da xermanización, ¿no? de esa relación, o xaponización, de esas relacións distantes que nin se tocan, ni se cando se saúdan, non? Non sei, o mellor deses aspectos un pouco máis internos, no? As caras que xo non son máscaras, non recoñecemos o amigo na rúa porque leva a máscara, non vemos realmente as súas expresións da cara porque levan a máscara, ou non podemos expresar tamén as nosas emocións. É dicir, máis adiante vexo moitas máis situacións que poden ser moi interesantes para a narrativa. Eso. ¿Por qué se da poco lugar al tratamiento de la muerte en este momento? Esta. No, o meme dos sepultureiros, porque esa xa respondín. O meme dos sepultureiros que se está pondo de moda as danzas macabras do noso tempo. Eu non vin ese meme dos sepultureiros. Quero velo. Quero velo. Non o vin. Pode ser. Pode ser. Mandádemo, por favor, que teño ganas de verlo. A min gústame moito ese humor humano, ¿no? Que condensa en situacións, dramas da actualidade. Pode ser. Pode ser. Aquí tamén ven outra. Pensas que a historia da literatura ha infravalorado el potencial del humor en general y la ironía de forma particular por provenir de discursos populares? Sí, a literatura ha infravalorado o humor e a ironía. Coido que sí. Hai grandes excepcións, grandísimas excepcións, pero non sei, mesmo tamén no cine, no? Eu miro o catálogo de películas, o son dramones, o xa se pasan as tracanadas, ¿no? Una película de humor, de una novela de humor, de ironía, de tal, é máis raro de ver. Probablemente sexa o máis difícil tamén de conseguir, e sobre todo de manter o equilibrio, de manter a tensión durante moitas páxinas, ¿no? Pero o mellor sí, eu como que me gustan especialmente, vou sempre a eles, pero non son tan frecuentes como os dramones, efectivamente. Aquí, teño outra. Tendo en conta a literatura xa existente, poderíanse considerar semellantes sempre a nivel de creación literaria por parte dos afectados as condicións dunha situación de confinamento a causa dunha pandemia como a que estamos a vivir agora e as condicións dunha situación de confinamento provocado por un réxime totalitario como os que xa teñen existido ao longo da historia. Bueno,
Pode ser, ten algunhas similitudes, evidentemente. Estráname moito que ninguén me preguntara, eu esperaba que alguén me preguntara sobre a peste de Albert Camus. A peste, eu non leín a Camus, non tiña a biblioteca, agora escoitei que agora fixeron unha edición electrónica estes días, e coido que, aínda que narra unha peste, non vou facer iso que lles digo aos meus alumnos que non fagan, que falar de libros que non teño lido. Pero entendo que a peste narra unha peste, efectivamente, pero de feito estáse a referir ao nazismo, se non teño mal ubicada esa novela. Entón, efectivamente, teñen similitudes, pero teñen grandes diferencias, non? Teñen tamén grandes diferencias. Non é o mesmo estar sometido por un réxime totalitario no que estás en contra, pero que sair á rúa che dá medo porque che poda ver e denunciar, que decidir mellor vou só unha vez a semana ao supermercado porque así interrompo mellor só un bo cidadán e interrompo mellor a posible cadea de contagios, non? Son dúas cousas distintas. É un terror distinto. Outro sí que é un terror. Este é un medo que pasamos unhas semanas ata que baixou. Vai ser un medo que nos vai seguir un tempo, pero sempre coa perspectiva posta de que isto vai mellorar, isto vai ir para arriba, seguro, do xeito outro. Cambiaremos, sí, pero mentras que con un réxime totalitario a cousa non é tan así, non? É unha situación máis sombría. En la historiografía se tiende a entender los vacíos o las ausencias como reflejo de inexistencias. Se entendió esa ausencia en el Decamerón, de más referencias al horror de la peste a nivel material y social, como una muestra de un impacto más bajo del que realmente tuvo, en vez de entenderlo como una reafirmación de la vida o una forma de evasión de una realidad tan dura. É difícil saber, porque non coñecemos, non temos datos do público do Decamerón. Eu coido que o éxito do Decamerón posiblemente ni siquiera estivera tanto vinculado á súa resposta á epidemia, sino a idea xeral de unir e ordenar os relatos. Porque temos literaturas en Europa que non ordenan os seus relatos. E as súas coleccións de relatos son pesados volumes con centos de historias completamente desordenadas. Mientras que Boccaccio as ordena en 10 xornadas e 10 días. Decimos Boccaccio 5.3 e todos sabemos que vamos á quinta xornada, historia terceira, e xa tomamos o relato, non? Ese orden, esa estructura do Boccaccio coido que foi un dos seus maiores éxitos, non? Os autores posteriores tratan de emular un pouco isto, aínda que non fagan un relato marco, ou empezar a ordenar máis os seus relatos, darlle un transcurso, unha secuencia, uns acentos temáticos, xa palpables, pero non tanto en Boccaccio. E que a lectura de narrar contra a morte non foi necesariamente a máis desexada. Non vas a coller a Boccaccio para ver como se narra contra a morte, non? Senón que colles a Boccaccio para escrutar unha boa historia. E iso é o bo, pero que esa historia se colla sobre todo en momentos o que sirva sobre todo en momentos de ocio, de tedio, de nada, de non facer nada, de que se va a vida sen poder facer nada. Eso é especialmente interesante. É dicir, non é tanto o Boccaccio mesmo, sino o uso que se fai del, o de colecciones como as del, ¿no? Por tanto,
como consumo, que consumo de literatura ou de cine ou de teatro, o que sexa, neses momentos de confinamento, ou de morte, ou de asedio, ou de tal. E nada máis, agora sí, xa remataron as preguntas. Moitísimas gracias a todos, moitísimas gracias aos organizadoras. Raquel, tes a última palabra. Ben, pois xa para rematar, quero en primeiro lugar agradecer e felicitar o noso relator, Víctor Millet, por dedicarnos o teu tempo e por compartir connosco os teus pensamentos e experiencias no referente á COVID-19 dende unha óptica tanto literaria como histórica. Tamén me gustaría darlle as grazas á audiencia polo seu interese por adaptarse a estas circunstancias tan excepcionais e aproveito tamén para comunicarvos que a próxima videoconferencia terá lugar o martes 12 de maio ás 6 da tarde, tamén a través da plataforma de Microsoft Teams. A nosa experta será Ana Núñez Rubines, do Grupo de Intervención Psicolóxica en Catástrofes e Emerxencias, do Colexio Oficial de Psicoloxía de Galicia, quen falará sobre os efectos psicolóxicos durante a pandemia do COVID-19. E, finalmente, quero agradecer os esforzos do Campus da Cidadanía e do Vicerreitorado de Investigación e Innovación por facer isto posible. Moitas gracias e ata pronto.